Que tal, como están? Benvidos a un novo Preguntoiro. Xa saben que comezamos esta semana cunha rolda de entrevistas que teñen que ver con esas eleccións xerais que celebramos o vindeiro domingo, o 20 de. Estamos a falar con representantes políticos, os que nos quedan máis pretos, imos falar cun representante de Nós, candidatura galega. Temos no noso plató o número 1 da lista por Coruña, o Congreso dos Deputados. Acompáñanos Carlos Callón. Carlos, benvido, moi boas. Hola, moi boas, moitas grazas polo convite. Pois quería eu comezar preguntándolle por que decide vostede formar parte ou ter esa responsabilidade política como unha cara visible de Nós, candidatura galega, unha formación na que conflúen varios partidos de tendencia nacionalista, está o BNG en Nós. A vostede moita xente coñecerao porque foi presidente da Mesa pola Normalización Lingüística durante moitos anos. Entón, por que decide vostede poñerse aí como cara visible de Nós? Pois por dúas razóns. Por unha banda, porque Nós, candidatura galega, é unha opción nacionalista que aposta por colocar os problemas galegos na axenda do Estado, non está limitada por ninguna forza estatal a hora de defender os intereses do país, e ademais é unha forza coherente de esquerdas, unha forza que defende o ensino público, a sanidade pública. En fin, eu cada vez que prendo, igual que o resto das persoas que nos ten a ver, é que prendemos a televisión ou abrimos un xornal e vemos que se publica un novo informe sobre a situación do país, a nivel da inmigración, a nivel da poboación, a nivel do peso político de Galiza, a nivel da situación da nosa lingua e da nosa cultura, a nivel da economía. Nunca nos dan datos positivos, sempre son datos negativos, sempre que a inmigración aumenta, como se fose no pasado, sempre que a nosa lingua e a nosa cultura van para baixo, que a nosa economía, mesmo en aspectos nos que poderíamos ser grandes potencias a nivel europeo, non se nos permite por razóns políticas. Entón non podo quedar tranquilamente no sofá vendo como Galiza vai para atrás. Entendo que é necesario activarse. E, de feito, as mesmas razóns polas que eu decidín activarme son as mesmas polas que pido o voto, porque é necesario moverse para que todas e todos teñamos dereitos e para que Galiza conte. Fala vostede de moverse, precisamente falamos dunhas eleccións diferentes ás que estábamos acostumados até o de agora, unhas eleccións con máis diversidade, con máis opcións políticas, co cal falamos moito de cambio político. Onte aquí co representante de En Marea tamén facíamos moito fincapé nese cambio político. Eu quero lle preguntar cal é o papel de Nós, candidatura dentro dese cambio. Que se pode facer dende esta agrupación? Sí. É certo que desde as televisións estatais véndennos un bipartidismo diferente ao bipartidismo anterior. Antes era un bipartidismo a 2, agora é un bipartidismo a 4. Pero non deixa de ser un bipartidismo, porque nos presentan como se fose un lote moi pechado de 4 opcións, e parece que só existen esas 4 opcións. Desde Nós, candidatura galega, decimos que non existen esas 4 opcións únicamente, hai máis opcións. E desde Nós, candidatura galega, de feito, estamos orgullosos e orgullosas de presentarmos algo diferente que convida a pensar por si mesmos, a que pensemos por nós mesmos e por nós mesmas, e a que Galiza conte. Porque a min preocúpame moito, de feito, ver como algúns dos temas que son problemas importantes que temos na comarca de Santiago de Compostela, que temos na provincia da Coruña, que temos en Galicia, poderíamos citar moitos, pois o roubo do noso aforro, non? Pensemos que 14.000 millóns de euros do noso aforro serven para financiar a industrialización de outros lugares do Estado, mentres aquí as pequenas e medianas empresas non poden acceder ao crédito. O caso dos mariñeiros do cerco, que están acampados fronte a San Caetano e piden poder pescar, non queren subsidios, queren que o goberno español lles dé unhas cotas de pesca para poder pescar. Problemas como eses non son abordados por ningunha das forzas do bipartidismo a 4, nin nos seus programas electorais, nin cando teñen un espazo na televisión estatal que non é poucas veces, non? Vimos no debate a 9, no debate a 4, no debate a 2, nunca falan dos problemas de Galiza. É necesario colocar Galiza na axenda, porque pasa algo parecido cos problemas da vida e cos problemas políticos. Os problemas da vida tamén fai falta falalos para poder resolvelos. Cos problemas políticos tamén. E se non hai unha forza galega que os coloque, corremos o risco de que non se fale de Galiza e, por tanto, que Galiza retroceda. Un risco que xa sabemos por moitos anos que acontece así, non? De feito, non sei cales son as claves que vostedes manexan precisamente para colocar a Galicia en Madrid. Que poden vostedes facer? Porque tamén a xente tamén se preguntará, Nós, candidatura galega, neste caso, non ten un referente no que se refire aos candidatos que se presentan a presidentes, co cal, non sei se iso tamén influe agora de que a xente non se poida decidir. Por que non hai ese referente de
ou son afíns a uns ou aos outros? Vostedes con que forza ou con que claves xogan? Nós temos referentes plurais, de feito xa o noso propio cartaz electoral é un cartaz de equipo, de diferentes persoas, non é un cartaz de únicamente unha persoa, porque nós entendemos iso, que hai que ser plural, diverso, e que hai que tocar os problemas da xente. Hai que recordar que estas eleccións non son unhas eleccións presidenciais, no Estado español non existe o presidencialismo, existe escollermos representantes por cada unha das nosas circunscripcións, e eses representantes despois poden presentar unha serie de iniciativas, de propostas, e tamén escoller un novo goberno. Desde a nosa candidatura galega, non é xa o que podamos prometer ou podamos propor, é que temos xa un traballo detrás, aínda que é a primeira vez que se presenta a nosa candidatura galega, iso é certo, mas está detrás o que o BNG é un dos grandes motores de nosa candidatura galega, xunto con outros partidos e centos de persoas a nivel individual, mas o BNG é unha mostra de traballo, de defensa dos intereses do país, de que se fale de Santiago de Compostela, que se fale de Padrón, que se fale de Ames, que se fale de nós e dos nosos problemas no Congreso dos Deputados para así que se poidan ir resolvendo. Cales son as propostas que temos nós a hora de que se escolla un novo goberno, de que haxa un novo inquilino ou unha nova inquilina na Moncloa? Pois nosas propostas son claras. En primeiro lugar, non pode gobernar a vella dereita e tampouco pode gobernar a nova dereita. Nós entendemos que hai que pecharlle o paso a esa dereita que nos nega como galegos e galegas, que nega os servizos sociais, que propón ou continuar nos recortes ou aínda multiplicar os recortes. Entón, nin a nova nin a vella dereita nos serven. Despois, coas outras formacións, nós temos as máis libres para negociar. Nós non imos entregar ningún cheque en branco a ninguén, porque xa sabemos, temos unha experiencia como galegos e galegas do que é forzas estatais que veñen aquí a pedirnos o voto e despois, cando chegan ao goberno, esquecen totalmente os compromisos con Galiza, porque saben que son outros territorios do Estado que teñen peso político maior para pôr en riba os seus intereses. Entón, nós imos defender con coherencia servizos sociais para todos e para todas, no conxunto do Estado e tamén en Galiza, coa nosa situación particular que temos, e despois defender os nosos intereses, que nos permitan, por exemplo, crear riqueza co que temos. Ben, pois queda esa referencia, porque eu facíalle moito fincapé nese tema, porque moita xente da rúa pensa sempre na figura do candidato á presidencia, por iso moita xente se preguntará se votamos a nos candidatura a quen estamos a votar, non? Claro, sí. Non sei se lle pasa a vostedes na rúa. Nós entendemos que haxa xente que pense, pero que fago? Escollo un cambio político ou escollo que haxa unha voz propia galega no Congreso? Que fago? E nós entendemos que esa dúbida exista, e nós o que lle dicimos, o que convidamos a esas persoas é que se decaten de que non é necesario escoller. Non é necesario escoller. Nos candidatura galega quere que haxa un cambio político, pero un cambio de verdade, un cambio que manteña unhas liñas de esquerda coherente, que non ande cambiando o programa cada 3, cada 5, cada 6 meses a golpe de sondaxe, non? Unha liña coherente, e colocar os problemas galegos na axenda. Porque é que se nos candidatura galega non está no Congreso dos Deputados e das Deputadas o 20 de decembro, quen vai defender os nosos intereses? As outras opcións políticas son opcións estatais, que teñen o centro de decisión en Madrid. Podemos permitirnos que non se fale directamente de Santiago de Compostela, por exemplo, segundo os intereses de Santiago de Compostela. Eu podo prometer que nunca vou votar contra os intereses de Santiago de Compostela, porque nunca ningunha forza estatal me vai poder dicir, mira, tes que votar isto, e ten cuidado porque se votamos isto a favor de Santiago pode prexudicar, non sei, a outros territorios do Estado. Eu nunca. Os outros representantes, os outros candidatos da provincia da Coruña, mesmo que vivan aquí, poden dicilo, porque xa temos unha longa experiencia. Representantes, por exemplo, do Partido Popular de Santiago que votaron contra que as persoas afectadas polas preferentes pudesen ter os seus aforros de volta. Agora que menciona vostede as persoas afectadas polas preferentes, dicíamos ao comezo que nos candidatura abarca moitas formacións, entre elas, porque pode ser a máis coñecida, dicimos o BNG, hai outras formacións, pero tamén hai outra clase de colectivos, como son os afectados polas preferentes, os gandeiros, a xente que fai esa chamada a salvar a sanidade pública, os emigrantes retornados, así que podíamos resumir, hai algún que outro máis colectivo. Cal é o papel destes colectivos, desta xente dentro de nós? Si, a verdade que é un... Que non é, digamos, políticos, non? Sí. Senón son xente que formaron plataformas ou grupos por necesidade, podemos decir, non sei. Sí, eu mesmo veño, como dicíamos, ao comezo do activismo, non do activismo lingüístico, pero tamén de colaborar co activismo ecoloxista, veciñal, co movimento gay lésbico, é dicir, efectivamente, son moitos activismos que conflúen con esta idea de referentes plurais, de referentes diversos, pero falando dos problemas concretos que temos os galegos e as galegas.
E claro, é un orgullo enorme compartir lista con xente como a Mini, o grande cantante, o grande artista, que tamén foi alcalde de Boimorto, o grande activista recoñecido polos gandeiros, compartir lista con Manolo Presas, que é un compañeiro tamén que loita para que os mariñeiros do cerco, como a él, que teñan o reparto xusto de cotas, como Antón Lamazares, que é un gandeiro mozo, ademais, que reivindica que poidamos seguir producindo leite, porque temos condicións para facelo, que o poidamos facer con riqueza, xente que loitou xustamente e que continúa a loitar contra as estafas legalizadas dos bancos. É un verdadeiro orgullo poder compartir loita con esta xente e que demostra efectivamente que é o que queremos levar. Queremos levar os problemas galegos, que se fale deles, en concreto no Congreso dos Deputados e das Deputadas, porque xa antes dicía que os problemas dos que non se fala que é difícil resolvelos, mas a min preocúpame que as forzas políticas estatais, hai dúas cousas, ás veces en debates que facemos en Santiago ou na Coruña, pois din que son temas importantes estes que colocamos agora en riba da mesa, pero eu pregúntome, se son temas tan importantes, por que non din nada sobre eles nos seus programas electorais? Porque ninguna das 4 forzas di nada sobre eles nestes. Hai unha que dedica 2 liñas, o resto nada, e 2 liñas, en fin, non é serio cando estamos falando de algo así. Ou por que os seus líderes a nivel estatal, os que queren que sexan presidentes a nivel de Estado, cos que teñen xa compromisos, por que nunca din nada? Porque eses líderes non paramos de escoitalos, non son informativos en programas de cociña, en programas de todo tipo, e nunca din nada sobre o cerco, sobre o leite, sobre os estafados das preferentes. Vostedes, se chegara agora mesmo ao Congreso dos Deputados, que tema, que asunto sería o primeiro que poñería sobre a mesa ou que lle gustaría xa tratar inmediatamente? Se lle dera a escoller un, que hai moitos, non? É difícil, efectivamente, pero o primeiro sí que o teño moi claro. O primeiro é propor unha tarifa eléctrica galega, porque ademais na tarifa eléctrica galega resúmese moi ben o espírito de Nós Candidatura Galega, que hai que recordar que Galicia é a primeira potencia eléctrica do Estado español. Hai un 40% de enerxía que producimos que vai para outros territorios do Estado. E que recibimos a cambio diso? Pois nada, non recibimos nada. Entón, nós o que pedimos en primeiro lugar é que esa enerxía que nos quitan, que non nos cobren os custos do seu traslado, porque o que xa é bastante extraño é que esa enerxía que nos quitan que despois teñamos que pagar nas nosas facturas por esa enerxía que non é lóxico, non está fora do sentido común. Se simplemente non nos cobran eses custos, reduciría esa factura de todos os galegos e galegas un 30%. Iso significaría ben para todos os fogares, erradicar a pobreza enerxética, porque hai moitas familias que non poden pôr a calefacción no inverno en Galiza, sendo como somos un país rico a nivel eléctrico. Significaría tamén que os nosos pequenos e medianas empresas que se vexan librados tamén dun importante apuro. Significaría poder apoiar a industrialización de Galiza. Son, por tanto, eses dous eixos, non? Do traballo social e tamén da creación de riqueza no país. Levamos toda a entrevista suliñando de alguna maneira que nós o que pretende é colocar Galicia en Madrid, que se fale de nós, da nosa comunidade. Non sei eu se a nosa comunidade é comparable a outras comunidades que podemos chamar históricas en España, ou nós temos un papel diferente, non sei. Sí, claro, xustamente, cando falamos de que desde Nós Candidatura Galega, como continuadores do traballo do BNG, colocamos a Galiza na axenda política e tamén na axenda mediática, é porque non se trata de unha cuestión de orixe, evidentemente, non se trata de onde naces, senón que se trata de que intereses defendes. Por que hai representantes escollidos pola Coruña, por exemplo, que votan contra os intereses dos seus propios votantes. Antes puña o exemplo das preferentes, podemos, por exemplo, tamén da AP9. A AP9 que desde o nacionalismo galego fixo o BNG, fará o Nós Candidatura Galega, pedimos que se traspase para Galiza a súa xestión, que se abarate e que se mire a medio prazo que sexa unha autoestrada gratuita. Por que razón se rescataron as radiais madrileñas con 4.500 millóns de euros, mentres aquí mantemos a autoestrada máis cara do Estado español? Hai alguén que nos pode dar unha resposta para iso? Non é, entón, nós queremos colocar estes problemas na axenda. Dinnos moitas veces tamén que somos subsidiados. E non é verdade. Somos un país rico, só que vivimos a vida pobre dun país rico. Primeira potencia de enerxía eléctrica. A nivel pesqueiro xa o fomos cando eu era neno, éramos a terceira potencia mundial. Só o Xapón e os Estados Unidos estaban por diante de Galiza. E hoxe imos atrás por decisións tamén políticas. No naval son tamén decisións políticas polas que non temos carga de traballo para a comarca de Ferrolterra. En fin, e poderíamos continuar a enumerar no sector gandeiro. Son decisións políticas, entón é necesario que haxa unha forza que defenda os nosos intereses en ataduras, sen límites.
é que a opción de que non haxa quen o defenda significa que quedaremos mudos e que outros territorios iban ter ese peso político. Cataluña, Euskadi, sen lugar a dúbidas, pero tamén outros, como Andalucía, polo seu peso poboacional, o van ter. É certo que temos outra formación que se formou, nunca mellor dito, para estas eleccións, tamén despois dese triunfo que tiveron nas municipais, falamos de En Marea, eles tamén defenden que se presentan para defender a Galicia, pero vostedes din que son a verdadeira candidatura que vai posicionar Galicia, como decimos, en Madrid. Por que teñen esa idea? Non sei se fan algunha comparación con En Marea ou, como dicía onte tamén ao representante de En Marea, cada un leva o seu camiño. Son camiños diferentes? Claro, son camiños lexítimos o de todas as formacións políticas, ou de todas elas, En Marea Podemos, PSOE, PP, son camiños cada un, efectivamente, escolle lexítimamente o que considera oportuno. Nos diferenciámonos en dúas cuestións de todas elas. A primeira, ese programa coherente, que non andamos mudando, por exemplo, non dicimos un día OTAN non e outro día OTAN sí. Nos dicimos claramente OTAN non, en un contexto internacional onde é necesario defender a paz, a outra relación entre os povos, máis claramente que nunca, OTAN non. Non dicimos un día ensino público sí e outro día ensino público con matices. Nos dicimos ensino público sí con todas as consecuencias. Non andamos cambiando cada 3, cada 5, cada 6 meses. Entón, por unha banda está esa cuestión. E despois a cuestión de que nós temos o noso centro de decisión aquí. Nós defendemos os intereses dos galegos e das galegas. Ninguén nunca nos vai poder dicir mira, é que non podes presentar isto en defensa do naval galego porque vas confrontalo co naval de Andalucía, por exemplo. Ou non vas poder presentar isto en defensa para conseguir máis fondos para o camiño de Santiago porque se vai confrontar cos intereses turísticos de outro lugar. Non. A nós nunca nos vai poder dicir ninguén iso. Non temos un cheque en branco para ninguna formación a nivel de Estado. Nos imos negociar. En un contexto que non é de maiorías absolutas, é fundamental que teñamos deputados e deputadas que poidan falar por si mesmos, que non teñan esas ataduras. E desde nós, Candidatura Galega, o que propomos? Deputados e deputadas que defendan estes intereses, os intereses sociais, ensino público, sanidade, vivenda para todos e para todas, pero que Galiza conte, que Galiza estea. Imos ir rematando porque se nos vai o tempo. Esta é unha pregunta un pouco máis persoal, se cadra, porque lendo os folletos, a presentación de Nós Candidatura Galega, vostede preséntase, ademais de como profesor, como escritor, como presidente da Mesa pola Normalización Lingüística, que foi durante uns 12 anos, creo recordar, preséntase tamén como homosexual. Non sei por que vostede lle dá visibilidade, porque é unha cuestión que vostede non ocultou nunca, por que lle quere dar visibilidade agora mesmo, ou por que se presenta desa maneira? Pois porque defendemos que cada quen poida organizar a súa vida como considere. É certo que conseguimos moitos adiantos nos últimos anos, moitos, non se pode cuestionar, pero tamén é certo que aínda queda moito traballo, moito camiño por avanzar. En ámbitos como a política, en ámbitos vinculados ao poder, pois política, xustiza, non? Pois a verdade é que hai moitos menos referentes de persoas que recoñecen que son homosexuais, o cal nos entendemos que é positivo. Iso sí, a diversidade, que cada quen pode vivir a súa vida como queira e como poida. É lexítimo tamén a xente que queira manterse no armario. A mí o que me preocupa máis é a xente que se mantén no armario cómodamente para ter unha vida, que estou pensando representantes da dereita sobre todo, e que despois votan en contra dos intereses do resto dos homosexuais e das homosexuais. Nós que pedimos, por exemplo, neste ámbito, pedimos que se derrogue a orde ministerial que impide que, por exemplo, as parellas de mulleres poidan acceder á reproducción asistida. Parecenos que non é propio do século XXI que o Estado español manteña unha norma así, recordemos que é unha norma do goberno de Rajoy, e pedimos tamén que haxa unha normativa clara que impida as discriminacións. E despois cada quen, coa súa vida, que faga o que queira e o que poida. Pois agora sí imos rematar. Teño que preguntarte polo que preguntamos sempre cando se achegan unhas eleccións, que son as enquisas e os resultados que se van dando, inda que logo nas eleccións xa pasará o que sexa. Non sei se están moi preocupados porque é certo que hai varias enquisas que non lle darían ningún deputado neste momento, cousa que se facemos referencia ao BNG sería raro, porque en 20 anos sempre tivo representantes no Congreso dos Deputados. Están vostedes preocupados por eses resultados, eses datos que estamos a coñecer? Non todas dan o mesmo resultado, por iso non sei se son moi de fiar, pero...
Sí, como sinal hai enquisas que sí, enquisas que non, todas as enquisas marcan tamén que hai un altísimo número de persoas aínda indecisas. Nós o que sabemos tamén pola nosa propia experiencia histórica como BNG é que as enquisas están para superalas. Xa moitas veces deu un resultado diferente do que finalmente se conseguiu nas urnas. Nós imos xogar o partido até o último minuto, con entusiasmo, con forza, con convicción, até o último minuto de desconto. Imos xogalo como tantos outros equipos de fútbol que o fan e ao final acaban metendo ese gol. Eu o que convido é a todo o mundo, a todas as persoas, falen a lingua que falen, votasen o que votasen no pasado. Se esas persoas aman o país, se esas persoas queren que Galiza teña voz e desexan parar os recortes, eu pídolles que se animen, que se activen en defensa do país, que se mobilicen e que consigan que falen á súa xente da opción de nos candidatura galega. Pois con esa mensaxe aos indecisos que sempre quedan moitos así nos últimos días, xa rematamos. Carlos, moitísimas grazas por acompañarnos e xa veremos o que sucede o vindeiro domingo. Graciñas. Moitas grazas. E nós verémonos mañá nunha nova entrevista relacionada con estas eleccións xerais do vindeiro domingo. Graciñas por atendernos.